Os feitos investigados remóntanse a xaneiro de 2005, cando o Chicle violou e ameazou presuntamente a súa cuñada, sendo esta menor de idade. Tras a denuncia da vítima procedeuse a apertura de sumario, pero finalmente a causa foi arquivada a finais dese mesmo ano. Agora o xulgado de instrución número 2 de Noia vén de concluir o sumario da causa e remitilo á Audiencia Provincial da Coruña para o seu axuizamento. No auto contra o que cabe recurso, a xuíza establece que das dilixencias practicadas se desprenden indicios bastantes de que o investigado realizou actos atentatorios contra a liberdade sexual da denunciante. Sinala tamén que os feitos revisten os caracteres dun delito de agresión sexual con penetración vaginal, no que concorren as agravantes de prevalecemento, posto que a vítima era a súa cuñada e tiña 17 anos, e de cometer a agresión facendo uso da arma branca. O auto de procesamento recolle tamén que o relato da vítima foi coherente e consistente ao longo de todos estes anos e foi corroborado polo resultado de outras dilixencias de investigación. O feito de que Abuín fose condenado polo asasinato de Diana Quer cometido en agosto de 2016 e pola tentativa de agresión sexual a unha moza en Boiro en decembro de 2017 reforza os indicios de veracidade da denuncia da súa cuñada, posto que se constata o mesmo modus operandi.